Bos días, chámome Uxío Pitabruzos e fago este vídeo cunha mera intención informativa. Supoño que se estará vendo a través da miña canle de YouTube o día 6 de maio de 2024, aínda que este novo proxecto que vou iniciar afectará a todas as miñas redes sociais. Se tedes curiosidade, en todas é o mesmo nome, Uxío Pita. Trátase dun proxecto iniciado da man da Asociación de Escritoras e Escritores Galegos que se chama Enredando co Galego. Sobre que vai este proxecto? Moi sinxelo. Este proxecto trata sobre nas redes sociais de cada persoa particular publicar cousas en lingua galega, tanto frases en lingua galega como vídeos en lingua galega como textos, contos, narracións, o que se queira, non? Eu teño pensado facelo a modo de vídeos e como este canal está centrado na música en xeral, sobre todo na tradicional, pero bueno, na música en xeral, quero facer un repaso sobre a historia da gaita, distintos tipos de gaitas, a vestimenta tradicional, os distintos tipos de instrumentos que temos dentro da música tradicional galega, persoeiros importantes dentro da música tradicional e todo o que teña relación con eses temas. Ademais, intentarei no meu Instagram e no meu TikTok publicar algunha receita en galego, é a miña segunda afección despois da música, co cal supoño que intentarei publicar algunha receita de algún bizcoito, non sei, o mellor rosquillas ou algo así que se me dá tempo, desde logo que intentarei facer. Quero deixar claro tamén que este proxecto, bueno, o proxecto da man da Asociación de Escritores e Escritores Galegos dura 3 semanas. Empeza o luns día 6 e 3 semanas cada diante. Aínda así, se a min non me dá tempo a facer todo o que quero que facer, non hai problema, eu vou non seguir facendo aínda que esteña fora de proxecto, porque non é que o faga só polo proxecto. O proxecto é como a gota que colma o vaso para poder empezar a facer todo o que quero facer, non? Entón, pois aproveito que empeza o día 6 para empezar a subir eses vídeos, esa serie de vídeos que xa tiña pensado facer, pero non hai máis momento ideal que a este, ou eso creo eu. Nada máis que decir, as novidades irei volas avisando probablemente por stories de Instagram. Nada máis, se vos gustou o vídeo, se vos gusta a canle, podedes ir ver algunha muñeira, algunha rumba por aí que está grabada. Son 4 ou 5, non son moitas, se tedes un tempo libre e vos gusta, podedelas ir ver. Anímovos. Son pezas moi chulas, algunhas de composición propia, outras de composición de outros autores, pero interpretadas por min, e creo que quedaron bastantes vos traballos. Nada máis, agora sí que xa non vos molesto máis. Espero vervos por aquí os seguintes próximos días cando vaya subindo a serie de vídeos da que vos acabo de falar. E moitas grazas por ver o vídeo. Un saudiño a todos.